posibilidade de comunicar ou de comunicar mal ou de comunicar en falso, que sí que é importante a capacidade que ten esa comunicación para ganarse máis eleccións, que tamén é super forte, non é super preocupante, pero é onde a xente pode atopar noticias verdadeiras sobre o que está sucedendo. Ainda que, bueno, podemos partir de que a xente crea o que quere creer e que, a pesar de que as noticias son inimaginables, increíbles, ou como mesmo acabas de colocar, non? Como a xente é capaz de discernir entre o que é e o que non é, cando cada vez é moito máis costoso, máis difícil, creo, saber que o real, entre comillas, e que non é real, porque está todo moi inundado de mentiras, de trampas, de cousas que se fan a propósito para ocultar as verdades, non? De grandes empresas que financian estudios nas grandes universidades, etcétera, etcétera, non? Entón, o problema para min é ese, donde atopar, por suposto que este tamén, non? Pero donde atopar unha noticia, donde buscar fontes, porque é super difícil atopar fontes, entre comillas, obxectivas, fontes non contaminadas, non? Tens que ter moitas ganas de atopar a información e tamén tens que ter certa formación para conseguirlo. Por lo tanto, é difícil cando o nivel de formación é menor e é máis fácil, por lo tanto, xogar coa poboación o que lles dé a gana. Claro, e con poboación que o mellor, pois que sí que está ben preparada, pero que ten certos intereses. Por exemplo, a Universidade de Harvard ou a Universidade de Oxford, que teñen financiación de empresas petrolíferas importantes e que mellor están financiando uns estudios ou non, e que, bueno, que son en relación, por exemplo, ao medio ambiente, etcétera, etcétera, non? Sin embargo, aparecen aí como os grandes sponsors da investigación nas universidades e estudian aí as persoas con unha relevancia económica importante, que despois son probablemente persoas que ademais manexen o futuro do país porque gobernarán, etcétera, etcétera, etcétera. É como que estás vendido, Queda para falar e falar, porque o que decíamos tamén, non? Que educar para a democracia non é solamente alfabetizar políticamente, sino tamén alfabetizar digitalmente, e non é nada doado, non? Non é nada doado porque despois veremos un pouco as medidas, posibles medidas que se pode haber para combatir as fake news. A maioría deles moi difícil de encantar. Eu creo que a única sería a educación digital, pero é algo moi difícil, non? Porque ademais as noticias, ti antes ibas as noticias, o que estaba dicindo a ti, que ibas as noticias, agora son as noticias que veñen a ti, falaremos ahora disso, é distinto. Son as noticias que te buscan a ti, e te buscan a ti por algo, esas noticias, e non te buscan outras. Se acardo de eso sí que veremos, non? Por lo tanto, as redes sociais, que, sabes, cando comenzaron, o Twitter, o Facebook, todo isto, pois eran sobre todo para compartir experiencias persoais, non? Aqueles chíos, non, simpáticos de bueno, ahora marcho porque vou a sentar a miña boa, ahora non tiño servicio, e ahora eran chíos así auténticos, lembrados, non? E despois as redes sociais, Facebook era para compartir, pois, as fotos, para falar as túas cousas. Agora, se entrades, vedes que a información que recibides, hai deso tamén, pero cada vez máis son de outro tipo as noticias. Entón, o perigo precisamente que todo isto se está movendo neses ámbitos onde vivimos virtualmente, onde non é que nos metamos para buscar iso, que os ámbitos onde vivimos, cando estamos nas redes, son redes sociais, non é LinkedIn ni nada desto, Facebook, Twitter, e aí é onde ven todo isto, non? Por lo tanto, que podría ser un sitio para compartir, para debater, para expoñer diferentes opinións, ao final vaise polarizando cada vez máis. Todo isto como se fai? Pois a través, por exemplo, dos bots. Sabedes o que é un bot? Non. Oíste falar do bot? Non. Non. Si, unha portada automática que... Si. Por exemplo... Que non é verdadeira, que claro, de unha persoa, unha unha institución. é un software, un programa, que
que ti, por exemplo, cando entras, bueno, aí meto que non entro, pero cando entrabas na página de Renfe, por exemplo, tiñas o asistente virtual, unha nita, non sei como se chamaba, que entrabas e podías chatear, non é case unha persoa ao outro lado falando contigo, é un programa que xa ten recoñecido unha base de preguntas, digamos, e che vai respondendo. Cando falades si tenes un Apple co Siri ou ao Bixby, no Samsung e todo isto, que te faz unha pregunta, que tempo vai hoxe? Ou se non sei que, non sei que, é realmente como un botes, non? É dicir, son programiñas que actúan como se foran persoas, digamos, que poden interaccionar contigo de alguma maneira, e incluso hai algúns que permiten incluso crear contidos. Entón, sirven para amplificar, para redistribuir contidos, de todo tipo, tamén os malos, o que fan é impedir debate, xerar ruído, infoxicar, é dicir, sobre exceso de información. Xa digo, en Twitter levan desde o 2006 ou así. Entón, por unha parte, están os bots. Por outra parte, están os trolls. Sabedes o que son os trolls? Twitter faz, non? Non son os neaniños estes, tamén. Pero aquí referímonos a contas falsas. Son identidades falsas que o que fan é manipular os debates online. Aquí estarían tamén os que chaman os haters, non? Os que se entran nun foro para meter follón, para polemizar, para picar a xente, para crear polémica. Serían os trolls. Hai xente individual que fai que lle gusta, pero tamén hai trolls organizados, digamos. Cando son moitos, cando é unha campaña organizada, falase de fábrica de trolls ou granxa de trolls. Que o que se acusou tamén a Rusia nas eleccións estas de Estados Unidos e todo isto de tener granxas de trolls, é dicir, xente contratada para crear contas falsas, empezar a manipular, meterse nas redes e manipular. Realmente non é un delito crear unha conta falsa en internet. Sería un delito se usurparan a identidade da lei, pero cando ti creas unha conta falsa non é ningún delito. Incluso hai ferramentas para crear en masa perfis falsos. É unha ferramenta que tras unha web, se tedes interés o próximo día vos lo conto. Sí. Sí. Ai, queredes facer campaña, sí? Por saber. Sasa. Pois ti entras ali e lle dis, pois eu necesito que sexan perfis de xente de Portugal, por exemplo, ou de Brasil, porque cambian nomes, os nomes non son mesmo en Portugal que en Alemania que en Argentina. Entón necesito que sexan de, por exemplo, de Portugal, que sexan de tal edade, que sexan tanto por cento de homes, tanto por cento de mulleres, cousas destas. Lle das uns cantos datos, en uns minutos recibes no teu correo un Excel pois con 1000 perfis, cos nomes diferentes, con incluso cor de ollos, por exemplo, che di tamén o número do documento de identidade, que cambia tamén, se nun país no outro, o formato cambia. Dice tamén se homem e muller, a data de nacemento, e a partir de aí empezas a crear perfis falsos. Perfil falso, queres decir, contas de correo, por exemplo. Mais que nada perfis en redes sociais, contas de Twitter, contas de Facebook, que non corresponde con unha persoa real. Sí, pero para xestionar todo eso se necesitan profesionais, quero decir, non me vexo xestionando un Excel con 1000 contactos falsos para difundir unha noticia. Ferramentas despois para ferramentas que usan profesionais con un objetivo. Claro. Non personas do común. Home, pero normalmente as persoas polo común non fan campañas así ao grande. Normalmente son organizacións que teñen algún interés para facer ese esforzo, claro, que lle compense por algo. Se o faz ti para fastidiar a alguén, non te molestas tanto, non? Por iso digo. Entón, por exemplo, despois, cando se fan campañas, ora, nas campañas electorais, sabedes que as redes sociais xogan un papel moi importante. Entón, os grandes partidos, por exemplo, xogan, por unha parte, cas súas propias contas, as contas corporativas, as contas do partido, que o que fan é, pois, emitir propaganda directamente. Para eso están. Se apoian despois en fontes, usuarios fonte que se chaman, que son os influencers, persoas influentes, que teñen contas que teñen moitos seguidores, persoas reais, famosos, por exemplo, que apoian esas ideas e retransmiten a súa campaña tamén, a súa propaganda. E despois tamén xogan cos trolls.
Empezan a crear contas destas que o que fan é retuitear todo o que dimos a conta do partido, non? Da corporación. E todo iso ainda por encima o reforzan con campañas nas redes sociais. Vedes que, por exemplo, en Facebook a veces aparece unha noticia contido patrocinado. Son campañas que se pagan, ti contratas a campaña e dis, pois quero que chegue a este perfil de xente con esta edade, máis ou menos que vivan nesta zona, que teñen estes intereses, e aparecen na túa conta. Así, pum, e outra vez, pum, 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 pum. Niso, en páxinas en as que entras e que aparece publicidade personalizada, non? Pois con todo isto lanzan as campañas. Isto, sabedes que existen todas, non? Eu, por exemplo, teño aquí, isto foi, hai unha páxina, que foi por aí, que se dedica precisamente a analizar campañas electorais e empeza a buscar todos os trolls que hai. Esta é de hai uns anos, unhas eleccións do Partido Popular de Lugo. Fixade vos, todos estos eran trolls. Entón, hai un listado nesa páxina onde che di cando se crearon, cantos seguidores teñen, a quen siguen, a IP de onde se conecta, que se coinciden, e unha serie de cousas que analizas e descubres que é un troll. E fixadevos nas fotos. Todos son do estilo a foto. O sea, son fotos sacadas de un catálogo de estas fotos que circulan para crear páxinas web e todo isto. Vedes que son todas moi falsas, non? Bueno, sí. O sea, hai algunha que pode... Pero cando ves todo así xunto, dices que son fotos que non... todos son reíbles. Como as que poñen de publicidade cando se poñen na páxina web os nosos clientes. Por fotos así, non? Opinións dos nosos clientes. Son dese estilo. O sea, se te fixas un pouco é fácil descubrir un troll. Pero claro, que lanzas unha campaña, imaginade todos estos rebotando todo o que di as contas corporativas, o ruido que fan na rede. Ben. Por lo tanto, o que decíamos antes, que o mundo virtual, as redes sociais, que podría ser un espazo para compartir, para debater, converteuse realmente en burbullas. Lembrades o principio en Facebook, eu recordo que ti entrabas en Facebook e ti podías ver realmente as noticias de todos os teus contactos, non tantos tampouco, e ti ibas vendo e podías ir vendo todo. Agora non. Se os buscas pode ser, pero se non sae o que a Facebook te apetece. Temos algoritmos que di tal como ti és, o que che gustou antes, o que ti compartiches, en base a todo eso, eu vou che dar máis do mesmo. Por lo tanto, o que se están creando é burbullas. Se isto son as redes sociais, non hai un espacio único compartido. O que hai son burbullas. Dentro destas burbullas, todos máis ou menos temos os mesmos gustos, as mesmas afeccións, compartimos o mesmo, é todo chachi, no noso mundo, fantástico. Co cal non hai confrontación. Realmente, uns pensan unha cousa, outros outras, e as redes sociais o que fan é alimentar o que ti queres, porque estudia o teu comportamento. Pero iso vale para Facebook, pero non para Twitter, non? Sí, Twitter tamén Sí, sale cronológico. se sai todo. Non sai cronológico tampouco. E que, sin embargo, en Twitter sí que hai como moito máis confrontación, non? De logo non están ali só, bueno, non sei. Si, hai máis, meten máis caña, pero precisamente para provocar follón, para provocar que haxa polaridade, que haxa... Sí. Primero, que en Twitter, incluso se hai certa confrontación, ti acabas seguindo a xente coa que te sintes máis acorde, entón a que te aparece acaba sendo a coa que tes máis similaridades políticas, artísticas, de gustos, tal. Seguro que faltas moito como se o mundo digital fose algo que hubiese dificultado a verificación da información, o bo periodismo, pero é que sen a herramienta de internet, como, por exemplo, as cousas que aparecen na televisión e que ás veces son periodísticamente cuestionables, non as poderías verificar, non as poderías investigar máis a fondo. Creo que... Preguntas ou afirmas? As dúas. A ver, o tema das redes sociais é que todo sucede moi rápido. De feito, os medios de comunicación se suman a todo eso.
antes un medio de comunicación xornal salía cada día e salía unha noticia, hasta o día seguinte non salía publicado en papel. Hoxe en día, vale, en papel sairá o día seguinte, pero na red ten que sair xa. Contara vos outro día o caso ese, sí, o de Chaves, non, que sairá no periódico e todo isto. Ben, pois hoxe en día, se te tes unha exclusiva, o do xornal te di, pois vamos a esperar e sacamos mañá en papel. Non, isto, se temos que exclusivo, teño que sacarlo tanto antes, teño que adiantarme. Tamén son cartos de influencia, de prestigio, entón, todos esos procesos, o proceso de verificación dunha noticia ás veces leva tempo. De feito, as redes sociais a veces, bueno, falamos deso despois. É dicir, o que é verificar unha noticia leva tempo e eso se contradí co que son a dinámica das redes sociais, que todo velocidade e inmediatez. Por lo tanto, o problema das redes sociais, ou todos os problemas, é que é moi difícil verificar por a necesidade de inmediatez. Ou se todo ten que ser inmediato. Non é rápido, non é vale. O cal, eso que evita é que pensemos, que reflexionemos. O sea, que todo vai a favor das fake news e da viralidade. Por lo tanto, cando estamos nestas burbullas, se entra aquí unha noticia, a través dos algoritmos das redes sociales, mete aquí unha noticia, unha persoa desta burbulla, o que fai é ver esa noticia e se corresponde co que eu penso, co que a mí me gusta e tal, pois entón, se reforza as miñas ideas, o que fago é compartila dentro desa burbulla. Entón, todos os demais, como máis ou menos son da miña panda, pois tamén o difundimos, co cal se fai virar dentro desa burbulla, non? Pero claro, esta parcelación que impide é o debate. Facilita moito as redes sociais o tema porque permite parcelar, digamos, para efectos de publicidade. Moito máis fácil meter a publicidade sabendo que neste grupo pensa así, este grupo así, este así. Entón eu podo, os meus anunciantes, organizar o tema de distribución da publicidade, do que me vai aparecer e do que non. Por lo tanto, que decíamos antes, nestes casos non busco eu a noticia, sino que a noticia venga por mí. Ese é o problema. Mira, por exemplo, o WhatsApp sería unha cousa similar ou menos. WhatsApp é moito peor. WhatsApp é peor ainda. Teño aquí. Pero aí son os teus contactos persoais, non é? Ahora falamos de WhatsApp. Entramos ahora no WhatsApp. Teño aquí. Non sei que o tiño aquí, pero despois falamos de WhatsApp, que tamén o teño por aquí. Ben, porque WhatsApp é outra, funciona como unha rede social realmente tamén. Vale, entón, cando son as campañas estas electorais de Estados Unidos, cando foi a 2016, isto tamén, pois tanto na Estados Unidos como tamén cando foi o referéndum isto do Brexit, xogou un papel moi importante, se estades ao tanto das noticias, o tema dos trolls e de todas estas campañas que había para influir nas decisións tanto nun lado como no outro. E todo isto a quen se lle acusou? Os rusos. Os rusos. Decían que por intereses geopolíticos, decían que les interesa desestabilizar aos demais de terceiros países e ao mesmo tempo reforzar a súa posición e para internamente tamén decir aos seus cidadáns, mira, nós estaremos mal, pero os demais tamén teñen as súas cousas, non? Pero bueno, non son os únicos, non? O sea que todos entran aquí. E ademais de todo isto, pensade tamén que o que interesa en todo isto tamén é os cargos. Todo isto que se fai viral, todo este tráfico tan intenso de noticias, de información, o que fai é ser útil para temas de publicidade, rentabilizar a publicidade. Se que recibes moitas visitas, se a xente pincha moito nos enlaces que ti estás conseguindo beneficios. Por iso moitos medios de comunicación a veces caen na trampa, veremos despois tamén, e tamén entran neste xogo. Medios de comunicación tradicionais, quero decir, non? Pensade ademais que as redes sociais non teñen ninguna responsabilidade nisto. Non teñen responsabilidade editorial. Son como distribuidores de información. Ademais, a Directiva sobre o Comercio Electrónico da Comisión Europea determina que efectivamente non teñen responsabilidade. É o mesmo que o servicio de correos. Correos non é responsable do contido das cartas que reparte. Pois eles non é. Entón tamén din, como non me podo meter, pois non teño responsabilidade, non é cousa miña, tin as redes sociais, non?
E claro, cada vez hai máis voces pois pedindo que isto hai que regularlo de alguma maneira, non? Porque hai veces hai polémicas sobre difusión de contidos que son ilegais, incitación ao odio, terrorismo, pornografía infantil, ou tamén conflitos de piratería, ou a polémica das fake news. O que pasa é que veremos despois que non é tan fácil a cousa, non? Sí. Tamén estou aí? Depois falamos de WhatsApp. Facebook non tivo tamén problemas por o tipo de información que permitía que se difundira? Como? Problemas legais, Facebook, o Barça creo que non tivo problemas legais por eso. O dueño de Facebook. Sí, tuvo que ir ao Congreso dos Estados Unidos a dar explicacións, eso sí. Pero é difícil tamén, hai determinados contidos que si é máis fácil determinar se é legal, non é legal, se podes cortar ou non. Pero eso veremos cando falemos das medidas tamén. O peliagudo que pode ser eso, non? O tema da velocidade esta que falamos das redes sociais tamén fomenta o que falábamos outro día dos clickbaits. Oísteis falar unha vez de clickbaits? Sí. Vamos a ver. Ti normalmente cando estás nas redes sociais a xente sabedes que hoxe en día non lee textos largos, textos así longos, non? Que é o problema que hai cos rapaces hoxe en día. Están feitos a ler en pantallas e non lle poñen só un texto longo que, teño que ler todo iso. Incluso o tema da leitura, como se lee, non? Ti non lees o mesmo un papel, que é unha lectura lineal, que cando estás en internet, que normalmente lees, depende como leas, pero vamos, hai veces que lees rápido, que lees casi en diagonal, non? Vale, e sacas unha idea, non te concentras realmente. Por eso, normalmente se tende a facer textos curtos, non? E ás veces hai ás veces a xente comparte sin entrar neses enlaces. Ves o titular, de fondo. E se cada despois o contido non ten nada que ver. Incluso ás veces entras e o que pon é unha frase sacada de contexto, ou ás veces ni siquiera hai unha ligación, porque son páxinas feitas precisamente para eso, para que ti compartes un enlace. E despois os clickbait son enlaces, o sea, títulos que o que queren é que pinches para conseguir publicidade, por exemplo. Se vos ven á cabeza algún exemplo? Son titulares, ademais, que enseguida cazades para o que son. Por exemplo, outro día había un artigo de Javier San Pedro no País que conectabas con Science, con a revista Science. Había que clicar, a mí me interesa a biología, non? Sí. E entonces había que clicar a revista Science, que supono que tamén terá intereses e demais. Pero o titular que decía? Era falando do coronavirus, evidentemente. E entonces Javier San Pedro empezaba, certezas pedís, non? E entonces decía como a comunidade científica non ten certezas, evidentemente, nas técnicas tivo nunca. Entón, bueno, pues era alrededor dese argumento e despois falando concretamente sobre o tema dos aerosols, das partículas externais finas, pois facía un enlace con a revista Science. E entón, bueno, pues había que pinchar e, bueno, aquilo sí que xa era, bueno, estaba en inglés, xa podías ler en español tamén. Pero tiña un contido, pagaba pena. O contido era sobre o coronavirus, as vías de transmisión, que se gotas grandes, que se frómitos, que se, etcétera, etcétera, non? Era sobre ese tema. Claro, que nos clickbait é o contrario, que cando entras non paga pena contido. Claro, pero unha cousa que logo non hai no interior. Sí, contido de pouca calidad. No, pero aquí en este caso sí era claro, real, sí, por eso, non era un enlace con revistas. Claro. Como meu gato y hola, abres un vídeo de Vimeo. Por exemplo, algúns exemplos. 16 películas de terror que son tan fuertes que pouca gente llega hasta el final. E como a xente a veces non ten nada que facer nas redes, pues vou a ver se coincide cas miñas. Vas a querer ducharte, rezar e echarte a palmita nos ojos e las dos completas. Pues vou entrar a ver o que hai. Ou, por exemplo, niño fumando en un estadio non era lo que te parecía, te sorprenderá. En redes se viralizó hace unos días la foto de un pequeño fumando en un estadio ubicado en Turquía. La imagen causó indignación. E pincha, se calla, non ten nada que ver, ni te vai explicar nada, ou é unha chorrada. E se te pincha por la curiosidade, o morbo, non? Bueno, 16 cosas que suelen suceder. Aí pode entrar todo, non? A veces la vida es así, claro. Religiosa se separó de su congregación tras recibir millonaria herencia. Esto hizo con el dinero, eso ten morbo, non? Robando el coche nada más con su hijo adentro, lo que hizo este taxista después fue heroico. Enseguida se pillan este tipo de titulares.
todos empiezan así. 20 divertidas confesiones de Dasha Polanco que necesitas saber ahora mismo. Bueno, pues Dasha Polanco é unha actriz dominicana que participa en series americanas. Vale. Y este tipo, ¿a quién le guiñó el ojo el nuevo ministro de Cultura? Vídeo. Estas tamén hai noticias. Pero que despois incluso os xornais presuntamente serios, convencionais, entran neste xogo. Coñecedes todos o Huffington Post, non? Son expertos nisso. Pois, a noticia do outro día. Na portada, sorpresa en Twitter por lo que ha hecho Telecinco mientras hablaba Pedro Sánchez. Es que flipo. A ver, ¿aló? Cristina Pedroche trending topic, minutos después de aprobarse el estado de alarma. La razón es evidente. Cristina Pardo cambia su tono habitual en Twitter y muestra su indignación con este ministro. ¿Con qué ministro? Pues tienes que pinchar para saberlo. Este sanitario triunfa con su respuesta a las quejas de Juan Muñoz Crucirrayas sobre las restricciones. ¿Qué quejas? Que no sé qué. Todo esto, especialistas. O sea, que entran tamén o xogo. Eu creo que te referías aos enlaces, aos links. Sí. Entendín así, pero bueno, Non, son xa me dou conta. Entra, para que pinches, entres, porque o que lle interesa a estes medios é que ti estéis, que vayas afondando, porque despois entras aí, é seguro que abaixo desa noticia venin outras dese estilo. Entón vas pinchando noutra, o que lle interesa tanto as redes como os medios como as webs, é que ti estes tempo dentro desa web, porque así vai conseguir máis publicidade, máis propaganda, vai conseguir máis cartos. Por eso que intentan todos eles é atraer xente e que estén dentro. Pois consiguen con estas cousas, isto lle funciona, senón non seguirían con iso. Nese sentido, unha que sempre me extraña, porque é desas cabeceiras que se parece seria, que é La Vanguardia. Que é tremendo, fai unha cousa moi parecida, deixa polo medio titulares, donde el ministro dijo que non se sabía, entón, mientras el día Que non sabía, claro. Pero está claro que hai unha máquina registradora ali, mirando quen somos os parvos que entramos a ver que era o que quería. Funciona. Sí. Por lo tanto, normalmente todos estes contidos, bueno, os contidos máis virais, por exemplo, en temas políticos, son os máis extremos. Canto máis extremos se por un lado para outro, máis se viraliza a cousa, non? Di, por exemplo, di este un politólogo, José Ignacio Torreblanca, a polarización é un modelo de negocio da desinformación. O sea, o modelo de negocio das fake news, de todo isto, a polarización de extremos. Eso é o que funciona, non? Entón, entramos xa nas... Medidas para reducir as fake news. O impacto das fake news. Xa vos digo que é algo problemático porque primeiro que ter moi claro que son as fake news, quen decide que é unha fake news e quen non. E despois tamén as medidas que se poden tomar aquí veis que moitas amenazan a liberdade de expresión e pode implantar un novo modo de censura. É delicado o tema. Entón, un tipo de medidas poden ser contra a creación. Por exemplo, unha das medidas pode ser impedir a monetización das páxinas web que se dedican a fake news. Por exemplo, que vos decía antes, o exemplo de sempre das eleccións americanas do 2016. Non sei se lembrades que houve unha campaña de moito nas redes sociais, todas as redes sociais, que facían campaña a favor de Trump a base de fake news, noticias falsas, que eso lo que facía era atraer, o sea, incidirían a través das redes sociais e atraía tráfico a unhas determinadas páxinas web que foran creadas por unhos rapaces da zona dos Balcanes, dos países dos Balcanes. Ese rapaces realmente non tiña ningún interés político en Trump, estaba mismo a favor de Trump, pero non tiña ningún interés. O que pretendían era atraer tráfico, eso funcionaba, pois atraemos tráfico ás nosas webs, eso é pasta. Pero con deles, pero gañou moitos miles de dólares, non? E todo foi por isto. Por lo tanto, claro, o problema é como identificas ti eso? Que páxinas son as que se dedican a fake news para facer cartos? Eso ás veces pode ser delicado, non? A parte que pode ser, pues, por exemplo, por aviso de usuarios, pero tamén pode ser como usuario, un grupo de usuarios, se dedique a acusar a outra unha determinada páxina precisamente porque non como que acaso as ideas para evitar que ganen cartos. Entón é complicado eso, non? Outra medida pode ser a eliminación
pero claro, contas, se poden crear sabordís en milleiros, entón isto é moi laborioso. Outra é detectar campañas de desinformación, organizadas xa, campañas, me estou referindo a campañas organizadas, por exemplo, por gobernos ou por grandes organizacións, pero claro, aquí sería esa responsabilidade dos gobernos, non? E teria que ser a través de reguladores audiovisuais, porque o que fan os asentes da situación de outros países é disfrazarse de medios de comunicación e aproveitar a liberdade de expresión que pode haber en determinado país para funcionar e meter as fake news. Entón, isto é complicado. Primer tipo de medidas. Segundo tipo de medidas, contra a publicación. A medida máis importante, pois, é impedir esa publicación. Pero claro, como impedir esa publicación? Porque xa vimos outro día que a censura en internet é prácticamente imposible. O sea, poderías impedirse cada acceso a unha determinada web, pero eso xa sabedes que non é tan doado. Teria que ser por un delito, teria que ser a través de un suite, bueno, ahora xa é máis fácil, pero bueno. Pero incluso hai webs que están alojadas en outros países que teñen outra legislación. Entón é moi difícil impedir a súa publicación. As redes sociais sí que poderían poñer filtros, non? Poderían facelo. Ou eliminar os logos de ser publicados, pero xa sabedes que cando algo se publica en internet, eso xa pode estar, no momento de eliminalo, como antes xa estuvo por aí, xa pode estar multiplicado por todas partes. Cando te subes un vídeo, por exemplo, a YouTube, non tens ningún filtro en principio, pero, por exemplo, por unha denuncia ou porque infringe as normas, se cadra aos 5 minutos, supón que YouTube elimina ese vídeo. Pero neses 5 minutos, se se viralizou, pode estar xa multiplicado en outras plataformas. O sea, unha vez que lanzas algo, é moi difícil. Por outra parte, confiar nas redes sociais para facer isto, pois pode presentar problemas. Porque quen son as redes sociais para identificar ou non identificar as fake news, non? Como identifican, non? É dicir que, se fora o caso de contidos ilegais, o terrorismo, por exemplo, pois sí, porque hai unha legislación, e xa a justicia di como se debe proceder. Pero no caso das fake news non hai nada legislado. Entón, que vas facer? Deixar en mans das redes sociais determinar o que é fake news ou non? Sería realmente como privatizar a censura. Sí. A mí me dixeron que cando un periódico comete un error e pon algo que é falso, en canto se dá conta dese error ten que publicar un artigo do mesmo tamaño e da mesma importancia, o sea, se está en portada na portada, por exemplo, que explique que tivo ese error. Eso se ordena o xuiz. Pasar por o proceso que ordene o xuiz e que determine como ten que facer. Pero se non, por exemplo, ahora con o tema este da caixa esta de Podemos, non? Cando lanzaron todo isto, todas as redes en primeira página, e ahora cando están dicindo xa que non era así a cousa e tal, non aparece en primeira página, aparece por aí atrás. Ou nin aparece. Ou nin aparece, non? O sea, o dato dicindo CCO e na notificación. Efectivamente, Urdaci. Esa está. Por lo tanto, É que eu creo que os medios convencionais, por eso tampouco podemos estar, cando falamos deles non falamos de noticias falsas, senón de como eles tergiversan a información. Entón é moi típico, ti non contas unha mentira, senón que convirtes un cachiño da verdade na gran verdade. Alevas a portada, convirtes eso no importante, bueno, un pouco o da dictadura perfecta, non? É dicir, ti non te inventas unha noticia, por tanto non é falsa, senón que un asunto pequeno o convirtes, e iso é o que fan os medios convencionais, e o que fan as redes, pois é noticias falsas totais, de que sabemos que non é verdade, e que logo, e esa é un pouco a diferencia, que non sei nin o que é peor, bueno, seguro que para unha determinada xeración é peor a tergiversación que famos como tergiversan os medios convencionais, porque estamos máis afeitos a lela, non? E porque quizás eles teñen unha credibilidade que usan, esa credibilidade lle dá o respaldo para que non se aparece na portada da Voz, creemos que é certo. claro, é que os medios non é que se digan o que te debes enterar, o que debes saber ou tal, pero sí que che din a prioridade de unhas cousas ou de outras, son as que marcan a xenda. Marcan a xenda, non é que oculten, marcan a xenda. Son moi importante que toca ahora é isto. Claro, por iso hai tanta diferencia nas portadas dos periódicos. Aí está. Non hai máis que ver, claro. Por outro, é un tema moi interesante.
falar, porque eu últimamente vexo moitísimas noticias sobre Ocupa. Non podo falar disso tamén. Podo falar ahora disso. Ahora, vimos falar Eu disso. estou sorprendidísima porque non vexo eso. Deixemos falar agora. Vamos avanzar un poquinho. Porque o tempo pasa volando. Vale. Medidas contra a distribución. Pois que o que podían facer as redes sociais, en vez de eliminar contidos, por lo menos ocultalos, enterralos de tal maneira que non aparezan nas primeiras cabeceiras. Pero, claro, eso falan a través de algoritmos. Esos algoritmos tamén son opacos para o usuario. Si non sabes que criterio se está utilizando, pode ser un criterio corporativo, ideolóxico, algo así, e que te está ocultando contidos, realmente que non necesariamente teria que ser así. Outro é aumentar a capacidade de elección, é dicir, que o propio usuario poda elegir que noticias quere ver a través dunha parametrización das súas redes sociais, por exemplo, ou do buscador. Pero claro, estamos falando xa de usuarios avanzados. Cantos dos usuarios se meteron algunha vez, por exemplo, no Facebook, no seu perfil, a configurar todas as opcións que hai. Nin saben que esa porquiña que aparece aí. E aí sí que hai posibilidades de configuración, pero claro, eso é moi difícil que se chegue a todo isto, non? As mellores medidas, bueno, contra o consumo, sería unha posible medida que se falou tamén hai pouco de todo este, marcar as noticias sospeitosas. Isto pode ser unha fake news. Se parece unha fake news, unha notiña baixo da rede social que che diga iso. Pero ás veces iso dá máis morbo. Son, pues vou ver de que vai esta cousa. E no momento que pichas a estás favorecendo. Porque ás veces estamos criticando todo isto, non estamos de acordo con algo, pinchamos, estamos favorecendo a difusión disso. Estamos dando máis clics. Incluso hai veces se difunden noticias que sabemos que son falsas e as difundimos dicindo, mira, este é falso, pero mira o que pon este que... Pero estamos difundindo. Entón, o mellor sería ignorar, non? Entón, iso, ante un contido sospeitoso, a xentinda pode ser que o comparta máis, porque pode ser tamén que no momento de compartir xa apareza, pero é o mesmo caso, non? O mellor sería unha educación digital, non? É dicir, que a xente tivera educación digital para saber o que estamos facendo aquí, pois buscar que unha noticia verdadeira, que non ten un sentido crítico, pero claro, tampouco se fai da noite a mañá. Normalmente as redes sociais poderían utilizar tamén, como analizarían, por exemplo, se unha noticia falsa ou non, pois hai algoritmos que te poden marcar se cadra polo comportamento, como se viraliza esa noticia, quen a comparte, cando naceu, donde naceu, pode dar pistas de por que unha noticia falsa. E despois tamén polo contido, pero supense que se pode facer manualmente, porque un algoritmo non é capaz de detectar, distinguir, por exemplo, entre unha noticia falsa e unha noticia de coña. O Mundo Today, xa sabemos o que é, non son fake news, xa sabemos que vai con crítica, con humor. Un algoritmo eso non distingue o humor, a ironía. Por lo tanto, quería que ser manualmente. Hai empresas, webs que se dedican a eso, que son os fact-checkers. Pero claro, isto, o que decíamos antes, existe un traballo. Entón, ti empezas a verificar, pero mentre estás verificando esa noticia anda por aí circulando. Entón, é un proceso moi lento. Aparte que tamén hai o efecto contraproducente que falábamos outro día, de que precisamente moitas persoas vayan a defender ainda máis as súas crenzas ante unha noticia falsa, non? O sea, se ti lle das datos e conforman as súas crenzas, ainda reforzas máis as súas. Razón, vale? Por lo tanto, o mellor sería poder revisar as fontes de información. Hai unha página web de fact-checking de Snopes, chamase, e a súa editora aconsella esta cousa. Atención ás nosas propias emocións. E di, ao ver o titular, pregúntate que emoción experimentas. Senteste rabioso, espantado, frustrado, queres compartirlo con todos, que todo o mundo saiba o que está pasando? Se a resposta é afirmativa, comproba as túas fontes. Por qué? Porque todo este tipo de noticias non van ir aquí, van ir aquí, ou aquí, visceral. Van ir ao sentimento. Por lo tanto, se o que está estimulando precisamente eso, pode ser sospeitoso. Non digo que se procesa, pero se cadra para revisar a cousa, non? Sempre atentos ás nosas propias emocións. Por outra parte, tamén hai que saber quen é o que esa noticia, de onde ven, quen financia ese medio de comunicación, quen é o dono do medio, pero claro, isto é complicadísimo. Mirad todos os entramados que hai aquí, Grupo Prisa, Entra 4, non sei que, incluso hai un Racionales, Vanguardia, con non fui por aquí, con Planeta, con Grupo Ozo, complicadísimo. Ás veces aí sí que nos perdemos todos os intereses que pode haber aí ocultos, non?
Ben, continuamos. Público, déxame ver un momento, a ver, público con quen está, que me perdín aí. Aquí están os grandes grupos, digamos. Estou vendo, sí. Televisa, por exemplo, de México, que falábamos antes. Xa. Aquí está Televisa de México, relacionada con o público, con a Sexta, con Tacá, con Xa. todo eso. Claro, isto tamén pode cambiar de un día para outro, Pois xa, intercambios por aquí, Pero bueno, interesante. O Grupo 11, por exemplo. Bueno, está todo aí. Ben, por que compartimos a todas estas noticias e todo isto? Que é o que busca o ser humano? Felicidade, estar a gusto, non? Pero claro, despois nos topamos que a realidade non é como queremos. Entón hai unha falta de tolerancia ca realidade. E ante isto, históricamente, sempre houve dúas opcións. Se non estamos de acordo ca realidade, cales son as dúas opcións que houve ao longo da historia? A primeira, Cambiar a realidade. a fe. Esa é a primeira. A cambiar a realidade é a segunda. A revolución, ideoloxía. Religión, fe, revolución, ideoloxía. Que pasa? Pois, por exemplo, vos credes que, segundo a historia cristiana, digamos, se iban a morder a mazán, íbamos a estar pensando en religión, en todas estas cousas. Viviríamos no paraíso, non nos preguntaríamos nada, sería unha maravilla. Pero como non é así, a realidade non é como nos gusta, temos que botarle a culpa a alguén e inventamos toda esta historia da mazán, do paraíso e todo isto. É a esperanza en que se ora non estamos ben, pois xa virá outro momento que vamos a estar ben. Unha opción. E despois está outra opción. Non te quedes esperando aí pasivo, móvete, revolución. Entón, se ti consigues o poder, pois encontraremos unha sociedade igualitaria, moito mellor, a veces tampouco é así. E como estas dúas cousas fracasan con frecuencia, agora aparece a terceira opción, que é a tecnoloxía. Entón, vivamos no falso. Unha maravilla. Por lo tanto, a nova religión sería a tecnoloxía. Normalmente, cando temos esperanza no futuro, na mellora e todo isto, no avance da ciencia, da sociedade, a religión baixa e sube a outra parte. E cando vivimos nunha sociedade pesimista como agora, que hai pouca esperanza de cambio, que estamos mal económicamente, pois sube a religión e baixa outra balanza. Son vasos comunicantes. Pero perderon moita efectividade ante a tecnoloxía. Tamén moito mellor buscar a opción a vida a túa medida, non? O que pasa é que todo isto de creerse noticias falsas ás veces ten consecuencias moi graves. Bueno, a realidade sen imaginación é a metade da realidade, decía eu. Sempre lle botamos imaginación á realidade, non? Non sei se oísteis falar unha vez dos rohingyas en Myanmar, en Birmania. Sabedes que isto pois é basicamente un xenocidio. Sabedes que Myanmar pois é o 90% da poboación budista. Este grupo pois son un 10% máis ou menos que son musulmáns. Entón, isto sufriron a través das redes sociais precisamente pois unha campaña impresionante que produciu pois que un ano, por exemplo, o propio exército matara 25.000 deles, con mulleres, nenos, con homes, de todo, non? Non ten ningún dereito, vamos, totalmente, realmente un xenocidio, non? E todo isto foi moito traballo das redes sociais. Mais nestes países, na India, nos países de sudeste asiático, que cando ti compras un móvil, saben que o Facebook é instalado, e normalmente moita xente identifica internet con Facebook. O sea, non pensan que se pode navegar con internet en outros sitios, non. En vez de un navegador, eu navego por Facebook. Pode imaginar de todo o que pode haber. Por lo tanto, nesgos. Isto por riba porque xa o vimos un pouco outro día, vale? Sabes, son nesgos que eran as tendencias que hai que fan que nos creamos todas as fake news, non? Por lo tanto, un era o heurístico de disponibilidade. As heurísticas son atallos que temos na mente para simplificar problemas complexos. Para non pensar demasiado, un atallo, e claro, a veces temos erros, non? Tendemos a creer que aquilo que podemos lembrar con máis facilidade é máis frecuente e importante. Típico. 12 mortos en un accidente de avión, non volvo cobrar máis. Terá que ver un accidente de avión, a
Aranguá simplificou o proceso. Non vamos a ver tanto realmente a estadística, porque foi, porque non sei que, non, non vou máis, non? Ou, por exemplo, que falábamos antes, o tema dos ocupas. Eu chegaba a casa e non había ocupación que jugar a lotería que estou en racha. Esta tarde veio pola mano na cocina e veio 376 ocupas dentro. O sea, estamos todo o día machacanos, isto é un exemplo. Machacanos. Entón parece que isto é algo terrible, que pasa a todo o mundo, que realmente despois miras as estatísticas e non ten nada que ver. Disonancia cognitiva, pero que pois é un motor que impulsa a justificación, a enerxía que produce a necesidade de justificar as nosas accións de decisión, especialmente as equivocadas. O exemplo que decíamos outro día de fumar. Eu sei que é malo, teria que deixalo, pero como non apetece deixalo, busco unha justificación para seguir fumando. Unha vida que vivida, non? Pois xa está, fumamos, que máis? Outro honesto, o de confirmación. A tendencia a enfocarnos no que coincide co que xa queremos desparcatar o que les minta. Había un lord inglés, Lord Morrison, que decía: considerarei calquera evidencia adicional que confirma a opinión que xa teño formada. É dicir, primeiro creo e despois miro. Pasou, por exemplo, sabedes na Segunda Guerra Mundial, que en Estados Unidos colleron a todos os xaponeses e os meteron en campos de concentración. Sabedes esa historia, non? Porque decían que podían facer sabotaxes. Entón, despois o que decían, porque claro, era injusto, que tenían que ver os pobres xaponeses que se quedaran a nacer en Estados Unidos con a guerra, non? Pero decían: detiremos a todos, están concentrados, e non houve sabotaxes. Proba de que isto foi porque os metimos, senón habería sabotaxes. Mirad como funciona a lógica, non? E cando falamos de desinformación, isto xa o paso rápido, sabemos todos que moitos de nós estamos moi mal informados sobre efeitos políticos e sociais básicos. É dicir, non hai unha alfabetización ás veces política, non? E ademais de mal informados, tamén o estamos, tanto como pensamos, polo que os medios nos contan, reforzan esa mala información. E ainda por riba, as nosas percepcións equivocadas están nesgadas nunha dirección particular que depende da nosa ideoloxía individual e ademais se ven influenciadas polas nosas emocións, non? Normalmente os medios o que queren é malas noticias, vende moito máis unha mala noticia. E normalmente tocan temas sensibles, o que decíamos, temas de inmigración, temas de enfermedade, temas de delincuencia, cousas que vamos difundir isto, non? E as percepcións. Por exemplo, preguntas. Vamos a facer aquí unha votación. Ao longo dos últimos 20 anos, a pobreza extrema no mundo duplicouse, mantívose constante ou reduciuse a metade? Que pensades? Duplicouse. Que levanten a man os de duplicouse. Vale. Que levanten a man os de mantívose constante. Reduciuse. Ben, máis ou menos un empate, non? Bueno, pois isto é un experimento que fixo unha fundación sueca. E o 9% dos entrevistados respondeu correctamente a resposta que hace. Reducirse a metade. Sí. No Estado español, o 71% dixo que se duplicaba. Pero realmente reducirse. Se mirades os datos, as estatísticas, estamos falando de pobreza extrema. Sí, pobreza extrema. Claro, pois reducirse a metade. E falamos dos últimos 20 anos, que se faláramos dos 5 últimos anos, os resultados... Claro, depende que tramo collamos, non? Pero vamos, estamos falando dos últimos 20 anos, sí. Seguramente ahora volvimos outra vez a aumentar, non? Esta tamén é unha pregunta que tamén está moi... É unha pregunta que non me ofrece espazadora. Por exemplo, eu non levantei a man. Non teña ni idea. E que? Non levantei a man. Vale, porque dudaba. Entón, como que te está levando a que des unha resposta sempre. Claro. Cando tú incluso non a sabes. Entonces, Sí, percepcións. tamén está... Son as percepcións. Xa, pero... Non é o que sabes ti que é certo, non. A ti que che parece que impresión che dá, mesmo que cando falas de inmigración.
que estamos cheos de inmigrantes e tal, al final non hai tanto, non? Claro, pero o problema das percepcións é que son engañosas. Claro, pois E entón ocorre que con todas estas noticias de os ocupas, o que parece que hai un aumento de solicitudes de poñer alarmas nas casas. Claro. Logo anuncio de seguridade final. Claro. O as noticias e o primeiro que escoitas é eso, non? Que non é nada inocente. Non, claro. Claro que non. Por exemplo, pensade tamén outros, cando con todo o tema das percepcións. Normalmente, no tema, outro tema, os típicos, non? Valoramos moito máis casos de tipo individual que os colectivos. As estatísticas, vale, están moi ben, hai tantos mortos, non sei que, tal, fantástico, isto hai que analizar e tal, e cando intentamos analizar e reflexionar sobre o tema, entón xa non pasamos a acción. Pero cando nos pon un caso particular de alguén, mobilizamos todos, non? Esto todos os días sabemos, non? Chegan non sei cantos inmigrantes mediterráneos, non sei que, bueno, vale, si non hai que facer algo, sei pobriños, non sei que, pero nos ponen esta imaxe, se revoluciona o mundo. Unha persoa, interesante, Pero decir que o pobre, pero ten tanto valor como calquera dos que sigan correndo aí, pero claro, nos ponen esta imaxe, isto nos entra e nos anima a mobilizarnos, non? Decía Stalin, se cadra un fake, e non lo decía, pero decía, un home morto é unha desgracia, un millón de mortos é unha estatística. Con iso se xoga tamén, non? E despois está tamén outra cousa que nos fai que o tempo pasado foi mellor. A nosa memoria é moi o que se chama memoria, a retrospección idílica. Sempre pensamos que o de antes, sempre foi mellor, antes estamos mellor, e para despois con esos números tampouco estamos tan ben, non? Pensade ademais tamén outra cousa máis, agora vou un rápido. Estamos falando de noticias que veñen por textos, pero hoxe en día tamén nos entra moito pola vista. Moito do que estamos difundindo de Face e todo isto son fotografías, son memes, son vídeos. Isto veremos tamén o próximo día como identificar se unha fotografía é certa, porque a veces sacamos fotos de contexto que falábamos outro día, non? A foto está con un objetivo que parece que están todos xuntos, ou fotos que son nun sitio, nos colocámoslas noutro sitio, todo isto, non? E por que difundimos as fake news? Ás veces decimos que culpa dos medios, pero nós tamén, xa estábamos vendo que foi tamén un pouco como nós pensamos, non? Como que, porque creemos os bulos, o que decíamos en WhatsApp incluso é máis fácil difundir os bulos, porque normalmente creas grupos dentro de WhatsApp, e son contactos teus, entón teñen máis credibilidade, porque me dixo meu irmán, me dixo o tío de non sei que, entón difundimos moito máis. E ademais é máis difícil detectar os bulos que circulan por WhatsApp, porque quen pode desmentilo, todas estas organizacións que se dedican a estas cousas, non nos poden detectar porque son cerrados. Entón é moito máis difícil ás veces de detectar todo isto. E bueno, creo que con isto xa, porque despois, por que nos proporciona placer difundir fake news? O placer de ter razón. Isto sempre mola, non? Ter razón, non estar no lado dos perdedores. O placer de ser aceptados por os demais. No grupo, isto va por ello, sempre nos gusta pertencer ao grupo. O placer de estar de acordo. Non vamos a complicar a vida, non? E para de sentirnos conectados. Serían as causas. E despois o que falábamos do peso da identidade e das emocións. Por exemplo, o tema de mortos por armas de fogo en Estados Unidos, non? Que normalmente se ti lle preguntas a un demócrata ou lle preguntas a un republicano, ten percepcións totalmente distintas. Un demócrata que está en contra do tema das armas de fogo, que dirá que o 79% das mortes foron por arma de fogo, mentre que se cadra os republicanos falan do 23%. Por exemplo, isto se utilizou cando foi o referéndum do Brexit. Correu o bulo, por o propio goberno, de que o Reino Unido pagaba cada semana 350 millóns de libras á Unión Europea. E que eses cartos podían, se deixaban de pertencer á Unión Europea, investirse en sanidade. Tamén, isto non era certo. Pero a xente acolle isto e está metido ao voto. Porque lle está chegando algo. Pois, basicamente, é iso. Temos que acelerar un pouquinho. Alguna pregunta, alguna cousa?
Pero, vides con optimismo, non? No, moi ben. Xa optimistas fóramos demasiado, pero... Cando ti denuncias un contido como inapropiado nunha red social, por exemplo, en Twitter, que impacto ten iso? Que impacto, consecuencias disso? Cantas denuncias ten que haber para que se retire unha información, por exemplo, máis ou menos? Non sei. Eu supoño que tamén será que tipo de denuncia. Que reportas como inapropiado, pero non sabes que pasa con eso. A veces te dan contas, a veces por unha chorrada, e outras veces non. Que eso é as regras que teñen as redes sociais para o tema de que censuro e que non, ás veces son moi... Por exemplo, outro día, Del Viala, chamas, non, fotógrafo, publicou en Instagram unha noticia que me chamou a atención, porque sabedes que este home, fotógrafo, fixo fotografía por todo o mundo, e publicaba unha fotografía tomada en África, unhas mulleres pois, que iban cos peitos desnudos. Entón, Instagram bloqueoulles, recebeu un aviso de que non cumpre as normas de Instagram, non sei que, e retiroulle a foto. Entón, el colleu, puso esa mesma foto e puselle un marco alrededor. Entón xa non incumplía as normas de Instagram porque era como considerarse unha obra artística. E publicou e non quedou censurado. O sea, mirade o absurdo das cousas estas, non? Pois sí. Porque se fan máquinas non persoas, o mellor, entón, identificar de fotografías... Sí, algúns cousas, sí. Pero tamén teñen xente revisando, non? Non que foi futuro un problema porque identificaran unhas persoas negras como chimpancés ou algún algoritmo e tiveran problemas con iso. Non sei. Sí, pois iso... Sí, pero non fora... eso, que pasaba iso. Pero Claro, fora o algoritmo. Pois claro, era unha máquina que determinaba Sí. e parecelle unhas persoas negras por el tipo de fotografía podía ser chimpancés e identificounas e etiquetónas como chimpancés. É complicado o tema, xa vedes. Eu sempre prefiro ter do outro lado unha persoa, aínda que sexa ideolóxicamente o máis oposto, non? Porque estar cunha máquina é o que... Sí, como discutes con unha máquina. Sí, sí, sí. Sí, sí. Por eso é moi importante estas actividades que se fan presenciais. Sí, sí, todo, que sexa. Que Para todo, querernos que ou para falarnos de falar. pero ver Esa que non nos podamos ver a cara, bueno, yo te coñezo, pero digo, non podes ver a cara, porque, francamente. Eso nos centros de ensino, a verdade que o tratamos moito cos adolescentes, non? Esa importancia de como decimos as cousas, de que cara xa estou poñendo, se te entendo ben o que me queres decir, e por iso que cando pensas que estás a falar non cunha máquina ou cun algoritmo que pode ter a súa gracia, non? Aquilo que decíamos, lle dis aí, te queres casar conmigo a maquinucha do móvil e che contesta e todo. Pero bueno, gracia ten, pero eu sempre quero ter un humano do outro lado, non? Eu tamén. Que hai, para determinadas cosas, Facebook ten xente que está todo o día vendo imaxes, pero a máis unha velocidade increíble, que moita de xente se decían que tiña despois problemas, porque claro, vende todo, non? Cando tiñen que revisar unha velocidade increíble, para ir detectando algunhas cousas, normalmente en países do sudeste asiático, de por aí, e algúns acaban tocados por iso, que non aguantan moito nese traballo. Porque imaginade todo o que se publica. Que debe ser terrorífico eso. Sí. Porque están nas redes, xa, sin falar na internet profunda, que xa son palabras maiores, non? Pero xa está aquí, xa se ve. Ás veces circulan incluso por ignorancia, non? O que decía a veces as policías, non? Cousas de abusos, de rapaces e tal. Mirad esta foto porque es feito denunciar, publicas a foto. Está difundido, tío. Porque a veces, con boa intención, pero nos lanzamos, pensa un poquinho, a ver, si o que queres que non se difunda foto, non a publiques ti. Ás veces é parar un poquinho, sentarte e a ver antes de empezar. O que decíamos outro día das fotos antiguamente, non? Antes sacabas a foto, revelabas, dabas tempo a pensar. Ahora sacas a foto, ¡pum!, está arriba. Exacto, non está arriba. Entón, hai que frenar. Pero claro, como lle contaste a xente. Porque hai que ser o primeiro, en todo. Entreime antes, o solo. E despois incluso as veces que dis, non? Mira, que isto que acabas de publicar que non é certo e tal. Bueno, sí, pero pues é non. E aí queda, non rectifican. Como antes te digo, pues mira, isto é falso por esto, vale, pues o retiras, non? Queda aí. Entón te enteras e lees os comentarios despois. E no fondo queremos que haxa, bueno,
Eu creo que hai xente que se ve que ten moitos likes, aunque sea. Pero que digan que mentira, é de intentar retirar, porque como xa ten moitos Claro, para perder ese likes. Claro. Tengo los likes, moito máis. Sí. Esto dos likes xa ven de antes das redes sociais, sabéis, non? O tema de os likes. Tanto falamos de adolescentes, non? Que ahora que en Insta can ter moitos likes. Antes das redes sociais existían páxinas como votamicuerpo.com, esa era unha que había, e a xente, os rapaces, publicaban fotos, eran abertas, entón era a ver quen tiña máis me gustas xa nesas fotos, abertas totalmente. Entón, claro, para ter likes, imagínate que tipo de fotos terían que poñer. Entón, aí había de todo tamén. O sea, que xa saben de antes, non? Moi ben. Bueno, rompémonos o martes que ven, así que nos conta. Pues bueno.